Estamos ao teu carón, pero non nos ves. Pero non nos ves. Pero non nos ves. Laura ten unha discapacidade auditiva. A súa exparella amenazaba continuamente con quitarlle o seu audífono e obrigaba a deixar de empregar a lingua de signos porque sentía vergoña. Claudina ten 74 anos. Estivo 50 anos casada co seu maltratador, ao que tivo que cuidar as 24 horas do día, porque era unha persoa dependente. Mareli estivo convivindo co seu maltratador porque non conseguía que alguén lle alugase un piso por ser estranxeira e non ter estabilidade laboral. As mulleres maiores con discapacidade ou racializadas en situación de violencia de xénero teñen que facer fronte a unha serie de obstáculos que a miúdo non vemos e que as sitúan nunha posición de maior vulnerabilidade social. Obstáculos como estes reducen as súas posibilidades de saír do ciclo da violencia e contribúen a que as formas de violencia se repitan e se agraven no tempo. Moita xente o sabía. Todo o mundo nos miraba. Non as fagas invisibles, non contribúas a que as súas realidades sexan engulidas por unha sociedade que non as ve.